Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. O Laboratorio Portátil da Radio Galega comeza a mandar o seu sinal por terra, mar e aire desde o Pazo de Cultura de Pontevedra. Contamos con Javier Balea e na parte técnica con Nacho Besteiro e Alberto López Beis. Somos os de Efervesciencia e estamos en directo desde o Culturgal. O verdadeiro heroísmo consiste en trocar os ancellos en realidades, as ideas en feitos. Isto é de Castelao. O que en algún intre seguramente foi unha idea fermosa, agora é unha realidade. Contar en Galicia cunha feira das industrias culturais, onde se sumen iniciativas, empresas, institucións e público. Unha realidade chamada Culturgal que acada a súa 10ª edición. Nunha tira antolóxica de Mafalda, a nena resabida discutía con Susanita sobre que era máis importante, ter moitos vestidos ou atesourar moita cultura. Para finiquitar a cuestión, Susanita pregunta a Mafalda: levante presas por saír esas rúas sen cultura? Non verdade, pois proba a saír sen vestido. Os milleiros de persoas que están a pasar estes 3 días polo Culturgal veñen todas vestidas, que saibamos. Pero o imán da cultura propia é tan potente que cando saen daqui levan posto un libro, unha canción, unha foto ou polo menos un sorriso. E ademais o que Susanita non sabía é que a cultura viste a moita xente. Os tamén milleiros de profesionais das diferentes industrias culturais que temos no país. O 26 de decembro de 2004, a nena de 10 anos, Tilly Smith, gozaba das súas vacacións coa súa familia nunha praia da illa de Phuket, que está en Tailandia. Tilly decatouse que o mar empezaba a formar espuma, como se fose unha cervexa, o tempo que empezaba a retroceder rapidamente. E tivo moi claro, ia chegar unha onda xigante. A nai de Tilly non lle fixo caso, cousas de nenas. Tilly botou a andar cara un lugar seguro e a súa determinación foi tal que o seu pai deu un falar cos vixiantes. Cando chegou o tsunami do Índico que matou a 280.000 persoas, xa non había ninguén nesta praia de Phuket. Foi a única na que non houbo vítimas. O que sabía esta cativa inglesa e non coñecían daquela os adultos era como identificar un tsunami. Ela aprendera na aula de xeografía 2 semanas antes. A cultura tamén pode axudar a sobrevivir. Benvidos a este especial de Efervesciencia desde o Culturgal. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Estamos no espazo foro do Culturgal e nótase moi ben que é hora da comida, que a xente vai bulindo para un lado, para outro, con un buratiño no estómago. Carmen Fouces, moi boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Comeche xa? Bueno, un piquiño. Un piquiño, bueno. Carmen Fouces é concelleira de Cultura de Pontevedra. E que sorte ter o Culturgal na casa. Sí, a verdade é que para nós é un orgullo e levamos moitos anos traballando para que isto siga sendo un éxito, por casi unha milagre que chega aos 10 anos despois de tanto esforzo e tanto traballo, pero aquí estamos un ano máis e creo que esta ademais unha edición especial por os 10 anos. Encantadísimas de estar aquí con todas e con todos vos.
o que pasa nestas cousas que ás veces chegan noticias que non esperamos. Seica que tivemos o pasamento de Manolo Moldes. Sí, hoxe lamentablemente temos que despedir a un dos grandes da arte contemporánea de Pontevedra e de Galiza, que é Manolo Moldes, que é profesor da Escola de Belas Artes, da Facultade de Belas Artes, e ademais é unha persona moi vencellada á cidade, moi vencellada ao país, moi promotor de actividades culturais. E, bueno, pois hoxe nos deixou, teremos ás 6:30 na Quino Culturgal unhas exequias e mañán un acto cívico no Teatro Principal a petición da familia e, bueno, queremos convidar tamén un pouco a todo o mundo a que se achegue. Esa homenaxe a Manolo Moldes. Hai que dicir aos 4 ventos que aquí en Pontevedra tedes a vosa minifeira científica, Ponte en Ciencia. Sí, para nós é unha aventura, foi unha aventura así desde o principio porque decidimos facer algo que, bueno, que resultou ser maravilloso, que coller esas mentes de alumnado de primaria. Esta de pequenos. Sí, de primaria que aínda son moi atrevidos, aínda non teñen demasiados dogmatismos e traballar con primaria, co profesorado de primaria que son maravillosísimos, que están sempre a disposición e saltar á universidade. Entón, desde a universidade se crean unhos comités científicos onde se lanzan unha serie de temas, onde se reúnen ali todos moi sabios e quedan absolutamente abrallados despois de todo un traballo dun curso completo facendo un montón de actividades científicas. Hai unha gran feira no mes de xuño e os nenos e as nenas pois fan unha exposición oral diante de un tribunal de... Pero eso é unha tortura ou unha difusión da ciencia? A ver. No, además é que para eles é como un reto. E están moi mosqueados se o tribunal non se para, non lle fai preguntas, non queren, e despois vai todas as familias. Hai tamén unha actividade de familias onde as familias investigan cos nenos e cas nenas e fan tamén as súas exposicións e explican o que hai. Despois hai premios para todo o mundo. E logo aí xa facemos unha gran gala onde facemos premio por isto, por aquel, por todo o mundo se vai con premio, pero que nos interesa fundamentalmente que eles se vexan protagonistas do seu traballo durante todo o curso e ademais avaliados por profesionais universitarios que hoxe comentábamos no que falábamos aquí neste espazo foro a primeira hora que presentábamos o Ponte en Ciencia. Decía a presidenta do Comité Científico Purificación que o profesorado da universidade que quedaba estupefacto ca capacidade e co nivel que acadaban os mozos e as mozas que eran de cuarto, quinto, sexto de primaria, non? Eu coido que aquí saen gañando as dúas partes, saen gañando os raparigos, as raparigas. Eu creo que os profes de universidade tamén lle veñen ben un baño de ver o que se está facendo na escola, porque logo cando chegan xente como que teño aquí a carón que vou pasar a presentar, digo, es que non veñen preparadas, non sei que, non sei cuánto, no, pero que vexan o que hai. Sí. Eu creo que para eles é moi importante ver e quedan moi sorprendidos porque viven un universo moi académico e abrir esas ventanas e que entra aire fresco ven moi ben. E onte, precisamente, no stand do Concello de Pontevedra, eu levei unha moi grata sorpresa. E vin ali un grupo de xente nova do IE Sánchez Cantón, que temos aquí unha pequena representación. Moi boas tardes, Sandra, Sara e máis Nuria. Que tal? Moi boas. Hola. Estabades contando a vosa historia de como, facendo algo no voso instituto, acabastes na Royal Society en Londres. Que me conta esa historia? Pois, nos comezamos a... Está en Nuria? Sí, hola. Adiante. Comenzamos a facer este proxecto grazas ao noso profesor de matemáticas, que está tamén por aquí, sentado, quitando fotos, saudámolo. E coa axuda tamén da nosa profesora de tecnoloxía, Lourdes. E a maqueta e o inglés foi por parte dos nosos profesores de inglés e de arte, que Carmen Pernas e Jacobo Gutiérrez. Todo empezou coa idea. Primeiro participamos nun proxecto húngaro que se chamaba Kicks Project. A partir disto tivemos unha videoconferencia cunha nena que xa participara en Tintec. En Tintec, ese é o nome do programa da Royal Society. E ela era embaixadora, non? Tiña que difundilo. Sí, porque ganara 2 veces
creo que Tintec outorgoulle este premio. Entón, pois, dedicouse a facer este tipo de conferencias, e unha delas fomos nós, e a partir disto, pois, recibimos unha invitación para participar en Tintec. Bueno, entón, o intentamos cos proxectos que xa tiñamos, que era... Non, perdón, co este proxecto novo que fixemos, que as farolas solares. Bueno, primeiro enviamos un informe de 15 follas. En inglés, hai que dicilo. Sí. Isto xa supón un doble ou triple esforzo. E despois, bueno, foi aceptado, e tamén o dos nosos compañeiros de primeiro de bachillerato. Bueno, e despois pois, fomos á final e presentamos ali todo o traballo que fixemos durante un ano. E alá vos fostes. Claro, este é un concurso a nivel todo Reino Unido, e xente de fora era des poucos, non? Sí, era a primeira vez que facíase con xente internacional que non fose británica. Ajá, o sea que vos abristes, creo que agora volveron a pechar con eso do Brexit, non sei que pasou aí. Esta cousa así. Explicándonos isto da farola que se orienta. A ver, nós fixemos uns estudos e a partir disto descubrimos que había moitos paneis que estaban mal orientados. Entón, a partir disto fixemos uns puntos. En cada punto hai diferentes cidades. Entón, así calquera persoa que non teña conocimientos sobre como orientar un panel poida colocalo correctamente. Ajá, porque o panel ten que estar orientado cara ao sol, ten que ter esa orientación e ten que ter o ángulo de inclinación sobre a horizontal o suficiente, óptimo, non? Sí. Podemos facer un caso práctico de como funciona isto? Sí. Aquí no Culturgal, en directo, para que todo o mundo vexa que non é nada complicado. Sí. É posible, sí? Sí. Sí, que hai que facer? A ver, por onde se empeza? Primeiro, podes empezar pola orientación ou pola latitude, pero neste caso empezamos pola latitude. Entón, nesta mesma zona habría 42,5 grados. Entón, para inclinar o panel solamente hai que restarlle 90 a esta cantidade. Entón, quedaría 47,5. 47,5. Hai que saber a latitude. Claro. 90 menos a latitude, vale, así xa temos a inclinación, perfecto. E a orientación? A orientación temos esa brúxula no móvil. Temos unha brúxula do móvil que funcionan así, temos que buscar o que? Temos que buscar o sur na brúxula, e así xa estaría ben orientado. Cara onde temos o sur? Ai. A ver, o móvil vai bailando, que responsabilidade. O sur. Ver onde está o sur. Aí está. Hacia o público. Sí, casi hacia o público. Mais ou menos, hacia este público tan luminoso. Entón, teríamos que poñer aí o noso panel. Sí, xiralo ata que... Bueno, neste caso, o noso panel xa contén unha brúxula, polo que solamente habría que facer coincidir o sur cunha liña que hai na brúxula. O panel o faría só? Bueno, manualmente, pero é máis fácil. Bueno, pois isto foi o que mandastes alá, o Ten Teach Kicks, e ademais arrasastes, porque non só vos deron o premio, sino que vos deron non sei cantas medallas. Como isto das medallas? Ao principio nos pensábamos que íbamos competir solamente coas persoas da nosa categoría, non? Pero ese mesmo día dixéronos que íbamos competir tamén contra os nosos compañeiros de primeiro de bacharelato, e isto, claro, iba a complicar un pouco as cosas. Os xuíces, ao finalizar todo, decir que os campeones eran os húngaros, acercáronse ata o noso stand e dixéronos que eles tamén se habían quedado sorprendidos polo noso proxecto e tamén pola dificultade do idioma e que nos habíamos desenvolto bastante ben. Nos deron estas dúas medallas tanto aos compañeiros de primeiro de bacharelato e ao noso grupo. E esas medallas supón que sodes embaixadores deste programa Tintec por todo o mundo, supoño, non? Bueno, por Europa. Tedes que difundir esta... Sí, temos unha que a dos embaixadores Tintec, que como difundir máis ou menos o noso proxecto. E despois outra que lle deron ao centro, que creo que se chama Centro de Innovación. É un premio que premia a innovación. E solamente hai 7 no mundo agora mesmo. Atención, só hai 7 no mundo, un deles o Sánchez Cantón, aquí en Pontevedra. Bueno, moitas grazas por vir. Eu vos invito, sei que tedes mañán examen.
Sí. Pero quedades un chisquiño que o mellor gañades un calendario astronómico destes que hai, e se alguén non está escoitando no coche, está vindo para Culturgal, que lle meta aí a quinta ou a sexta e que chegue, porque habemos ter logo un concurso. Despedímonos. Unha cousa que me dixo, que me fixo moita ilusión, que gracias á efervesciencia, non o sei, Carmen sai pasear e que marca a longitude do seu paseo escoitando o noso podcast. Sí, eu, bueno, cando teño os sábados, domingos, festivos que non teña así determinada actividade a primeira hora, pois arranco a camiñar pola cidade e entonces pois coloco efervesciencia e arranco os 53 minutos e medio. 53 minutos e medio. Bueno, entonces eu vou che dar a medalla de efervesciencia para que siga sendo embaixadora. Bueno, pois moitas gracias Carmen Fouce, Sandra García, Nuria Sueiro e Sara Van Dinder. Moitas grazas por achegarvos aquí no Culturgar aos nosos micros. Moitas grazas. Gracias a vos. Test 37 de resistencia do cristal laminado XRTG do novo tren de alta velocidade ao impacto accidental de aves mediante simulación dinámica de lanzamento de galliformes con canón. Resultado catastrófico. O paxaro rompe o parabrisas e destrúe asento do conductor. Aquí falla algo. Non sei o que. Pero se estamos a reproducir o protocolo da Administración Federal de Aviación, especie gallos domésticos, ángulo de incidencia, velocidade, ben, está todo ben. Oes, ese probades a descongelar o polo. Efervesciencia, domingos ás 3 da tarde na Radio Galega. Son as 3:21 en directo desde a sala foro do Culturgal. Temos connosco a Ipec Goulart. Ipec Goulart, moi boas tardes. Hola. A Ipec coñecímola hai nada na actividade de divulgación da estatística o StatWars. Ela é investigadora de doutoramento, está a pique xa de ler a súa tese de doutoramento xa pro ano, non? Sí, esperamos depositar en febrero o marzo. Bueno, con este acento e con este nome, de onde es? De onde eres? De Turquía. É turca. Sí. E resulta que a coñecemos aí e eu lle preguntei unha cousa xa que vimos falar e hai unha actividade que hai un xornalista freelance que se chama John Bohannon que traballa para revistas importantes como Nature, foi empotrado na guerra aí en Afganistán, fixo estudios de como os científicos piratean, acceden a páxinas piratas para baixarse os artigos, que hai que dicilo, os científicos tamén teñen páxinas piratas e baixan os artigos aí de gratis e sen pagar. Bueno, pois sobre estas cosas fixo traballos xornalísticos moi interesantes o mestre Bohannon, pero tamén ten unha faceta que é bailarín. E lle gusta bailar. E ten un concurso que se chama Baila a túa tese de doutoramento. Un concurso que creo que tamén vai por 10 anos, que se anuncia en Nature e que invita a xente que lea a tese a que convenza uns amigos e que baile a súa tese. E Pec, ti fixeches eso? Sí. Convenceches a amigas túas para bailar a túa tese. E imos facer unha tolería en radio. Todo o mundo está dicindo, en radio non se pode facer danza. Pois nós imos facelo. Vai ser un regalo que vos facemos os que estades aquí en directo. Os que estades na casa, vos ides ter que conformar coas nosas explicacións, co que vayamos contando. Bueno, imos meter, en Twitter imos poñer imos facer un vivo en Twitter, e se vos conectades por Twitter podedes ver o baile, inda que non é o mesmo, é parecido. E os que non, pois gozade da música coa explicación, porque, atención, Ipec Goulart, do Grupo Interdisciplinar de Bioestatística do SC, va bailar a súa tese de doutoramento. Gracias. Hola, buenas tardes. Bienvenidos a la presentación escénica de mi tesis doctoral. Estamos aquí para hacer una parte del vídeo de danza que hemos grabado para el concurso de Dance Your PhD, Baila tu tesis.
el objetivo de mi tesis doctoral es desarrollar metodología estadística, matemática, para investigación de salud. Específicamente para los estudios de seguimiento de un tratamiento o de un trasplante, etc. Estos estudios producen diferentes medidas y tienen un objetivo, tienen el objetivo de evaluar cómo es la probabilidad de mortalidad de los pacientes bajo un tratamiento o un trasplante. Estou, es decir, IPEC, sí. por decir a xente que está, unha das túas compañeiras acaba de chegarte a ti e acaba de envolver a túa cintura cunha cinta. Sí. Adiante, sigue, sigue. Entonces, estamos representando en términos estadísticos la supervivencia de los pacientes. E agora, IPEC, deixa o micro. Sigue sendo envolvida cunha cinta, con moito tino, moito cuidado. IPEC ocupa o centro do escenario, ergue a man, xoga coa cinta que rodea o seu corpo. Demasiado gelada para caminhar nu, arde-me a carne, como obrigatório despertar dos sentidos. Sigo em direção ao mar para morrer. Vai sacando a cinta, líbrase dela. Estos estudios de seguimiento producen más medidas. Aparte de evaluar la probabilidad de mortalidad de los pacientes, tenemos medidas repetidas, es decir, medidas tomadas para cada paciente en cada su visita médica. Entonces, estas medidas repetidas, en términos estadísticos, datos longitudinales, tienen una trayectoria a lo largo del tiempo, que puede ser una línea recta o una curva a lo largo del tiempo. Como, por ejemplo, que si queremos evaluar las medidas de glucosa de los pacientes después de un trasplante de hígado. Estos valores de glucosa tienen una trayectoria como una curva a lo largo del tiempo porque suben lentamente y bajan. Están avanzando polos laterais as dúas bailarinas, dibuixando no chan liñas de diferentes cores. Dúas liñas sobre o chan paralelas, unha azul, outra colorada, que enredan as bailarinas. Entonces, nuestro objetivo es el efecto de estas medidas repetidas, datos longitudinales, a la probabilidad de mortalidad de los pacientes. Este efecto puede ser negativo, que sería factor de riesgo a la probabilidad de mortalidad, o puede ser positivo, que será un factor predictor, protegedor de la probabilidad de mortalidad de dichos pacientes.
Ipek no medio da escena cae repetidas veces e as outras danzantes érguena. Baixa, sube, baixa, sube. Erguen a Ipek, levan o nombreiro, la complejidad viene cuando estas medidas repetidas, datos longitudinales, están relacionados entre sí. Por ejemplo, en el ejemplo de los valores de glucosa, hay también unas medidas de los valores de insulina, de tratamiento de insulina de estos pacientes después de trasplante de hígado. ¿Qué pasa? Estos valores de glucosa están muy relacionados con los valores de insulina, con el tratamiento. Nuestro objetivo es desarrollar unas metodologías estadísticas sofisticadas para trabajar entre esa asociación entre las medidas repetidas y el efecto de ellos a la supervivencia. As cintas que estaban separadas agora están unidas. Cun nudo no centro, tiran delas as tres danzantes. E remata no chan. Sina Menrat, María José Pérez e Ipek Guler, compañía de danza Lembranzas, que fixeron en directo esta coreografía explicando a tese de doutoramento de Ipek. Teño que dicir que eu nunca retransmitira a alguén danzando. Teño que recoñecer a miña falta de vocabulario, porque seguro que moitas das figuras que facíades eran figuras que teñen un nome en danza, pero eu non sabía dicirlas. Porque cando levaban así en riba, así, eso ten un nome, como se chama? Bueno, en realidad todo el concepto es danza contemporánea, lo que estamos diciendo, que nos ayuda a describir cualquier cosa que quieres. Tiene una libertad de movimiento, entonces puedes describir algún contexto que quieras. Y en este caso, unha cuestión que ten unha certa cantidad bastante abstracto, isto da bioestatística, de como estudiar eses biomarcadores que vos sirvan para saber a evolución do xente que está operada e medir eso, eses datos, facelo, claro, explicalo, xa é complicado. O que dicía este John Bohannon que é mellor explicar polo menos un doutoramento mellor con danza que con un mal PowerPoint. O que non sei é como conseguiches convencer as túas compañeiras para bailar isto. Que vos contou, Ipek? Como foi isto? Boas tardes. Boas. Que de acabar de bailar costa falar un pouco. Claro, estamos aí facéndose un poquinho de tempo. No, fácil, convencernos foi fácil, porque, bueno, foi decirnos ben, e lo dejo todo. Nos comentou que quería pois danzar a súa tese doutoral, explicounos de que iba, etcétera, pero bueno, somos todas de letras, o entendimos así un pouco por riba. De letras e de danza, de estar no Conservatorio de Danza Profesional en Lugo. Eu sí. Estás aí dándolle duramente. Sí. Bueno, pois eu, cando me enterei que Ipek facía isto, eu cando a coñecín, lle soltei, me dixeron, es que Ipek baila, e dixen, non bailarías a tua tese? E dixo, sí. E dixen, home, atopei a primeira persoa que considero en Galicia que balou a súa tese. De feito, a danza foi o que te trouxo a Galicia. Eso, sí. Llegué a Galicia para un proyecto de Europa cultural, daba clases de música y danza a los niños y después seguí con mi carrera.
Ajá. Pois eu coido que o que podemos facer con isto é convidar a xente que está facendo o seu doutoramento que lía os seus amigos. Non é necesario ser bailarín profesional, senón que neste concurso hai de todo, incluso algúns vídeos de xente que gañou un premio aparecen en reproduccións na rede de 40 millóns de reproduccións de algunhas destas danzas que indican a tese. O sea que se hai algún investigador, que por aquí algún hai, pois xa sabe, en vez de un mal PowerPoint, unha boa danza. Bueno, pois nada, pois moitas grazas, Ipec, Sina e María José. Un forte aplauso. Hola, buenas tardes. Soy Fran Ernesto, el director técnico de actividades y desarrollo de los museos científicos del Ayuntamiento de La Coruña. Y para todos nosotros sería un placer invitaros a participar, a todos los escolares y a todos los profesores de primaria y de secundaria de Galicia, en esta nueva convocatoria que hacemos de los premios de investigación científica en la escuela. Mientras que en primaria participan todos los alumnos de un aula con su profesor, en secundaria es necesario hacer grupos de 3 alumnos con un tutor que sería el responsable de, pues digamos, de velar un poco o de orientar un poco la investigación. Estamos convencidos de que la mejor forma de aprender ciencia pues es practicando la ciencia, es practicando el método científico. Y también estamos convencidos de que esto es algo que pueden hacer todos los alumnos de primaria y de secundaria. Y por poner algún ejemplo de investigaciones que algunas pues han resultado de lo más bonitas y preciosas por el rigor científico con el que se planteó tanto la investigación como las conclusiones, pues podíamos recordar una de las primeras que ganaron en la modalidad de primaria y que tenía relación con una pregunta de alumnos de primero de primaria que le preguntaron a su profesora si es que la alimentación de los caracoles, si el color de lo que comen los caracoles hacen cambiar el color de la caca que ponen. Y resulta que con esta pregunta tan simplona y tan curiosa también, porque es posible que muchos adultos no lo sepamos o no lo habíamos pensado nunca, pues niños de 10 años y 11 años pues hicieron una investigación preciosa, como digo, pues descubriendo que efectivamente cuando los caracoles comen zanahoria, sus excrementos son de color naranja, mientras que cuando comen acelga pues es oscuro, y si les metemos un poquito de papel y se lo comen, pues resulta que también es de color blanco cuando salen los excrementos. Para todos aquellos que queráis participar en la 19ª convocatoria del Premio Luis Freire de Investigación Científica en la Escuela, que sepáis que la inscripción de vuestras preguntas finaliza el 29 de diciembre, aunque luego tendréis mucho más tiempo, claro, para presentar y para desarrollar los trabajos. A Ciencia, na Radio Galega. Cambiamos completamente a nosa mesa no Culturgal. Están connosco Manuel Bragado, Javier Balea, Dosi Veiga e Xurso Mariño. Gustaríame, xa que temos aquí público en directo, facemos unha preguntiña moi sinxela. A que cheiran os libros? Vos, cando tedes un libro, a que vos cheira? A ver, así, mans levantadas, así moitísimas. A ver, aí xa hai unha. Un momento, temos que meter o micro porque senón non damos. Agora sí. A gloria. Cheiran a gloria. Esa definición gústame. Que matices ten a gloria? O sabor dunha boa historia, o cheiro de novidade e imaginación dun mundo novo. Vale. Manuel Berrado, ti como editora, que cheiran os libros? A ver, os libros non sempre cheiran igual. O comezo, sobre todo, a recenden. Cando recibimos os primeiros exemplares, teñen un arrecendo a tinta fresca que é unha maravilla.
Pois nós imos preguntarlle a un químico. Javier Balea, boas tardes. Hola, boas tardes, Manuel. Bueno, pois iniciamos sección de moléculas en galego. A que cheiran os libros? Pois ben, antes de nada compre lembrar que para obter o papel dos libros necesitamos madeira. Nesta, as moléculas de glicosa, que é un tipo de azucre, son capaces de enlazarse formando largas cadeas especialmente estables chamadas celulosa, que é unha substancia que se emprega na fabricación do papel. No que se refire ao olor do papel, varía segundo os libros sexan vellos ou novos. No caso dos libros vellos, o paso do tempo fai que algúns compostos presentes no papel se degraden e liberen certas substancias volátiles. Un destes compostos presentes no papel é a lignina, que non só provoca o olor a libro vello, senón que tamén é responsable desa cor amarela que os libros, cando son antigos, van collendo ao pasar o tempo. Xa que coa oxidación a lignina descompónse nunha serie de ácidos que a súa vez contribúen á degradación da celulosa. Manolo, e ti sabías todas estas cosas que habían aquí atrás? Non. Sí, realmente recoñezo que o arrecendo é moi diferente en función cando o libro é novo, para non ser unha experiencia irrepetible en cada un deles cando facemos control de calidade que chamamos. E además cada un che é diferente. E hai xente que di, a min chérame a doce, a vainilla, incluso a amêndoa. Hai xente que ten nariz de ouro. Como é isto posible? Pois sí, é certo, Manuel. Isto é posible grazas á descomposición que comentei antes destes ácidos, mediante a hidrólise ácida, que é un proceso responsable de que aparezan compostos como o etilbenceno ou o tolueno, que lle otorgan aos libros un aroma doce. Tamén podemos falar da vanilina, que é un composto que lle otorga un cheiro a vainilla, e tamén está o furfural, que outorga un aroma que lembra as améndoas ou as castañas. Hai que dicir tamén que o olor dos libros é un indicativo do estado de deterioración do propio papel. E hoxe xa se están desenvolvendo algunhas técnicas para detectar o cedo ou revertelo ou retardalo. Unha destas técnicas é o uso do óxido de magnesio, porque é capaz de diminuir a acidez do papel. Carai, bueno, con todos estes cheiros, estes olores, dan ganas de comer os libros. E además, cheso, ese olor diferente de libro bello que vai cambiando as súas características olfactivas, os libros novos, que decía Manolo que cheiraban aí a tinta. Como cheiran os libros novos? Que química hai aí atrás? Sí, nos libros novos tamén hai moita química. No caso dos libros novos, a simple manufactura do papel xa involucra unha gran cantidade de compostos químicos, comezando pola propia pasta do papel, a que a cotío se lle engaden substancias como o hidróxido de sodio para aumentar o pH da mistura e facer que as fibras desa pasta hinchen. Despois son branqueadas con peróxido de hidróxeno, que é a auga oxigenada que coñecemos comúnmente. De toda a vida? E que se branquean con grandes cantidades desta auga oxigenada, que contén aditivos para modificar as propiedades do papel, que poden ser o brillo, a rugosidade ou a resistencia aos líquidos, entre outras. Hai dúcias de sustancias químicas que interveñen na fabricación de calquera libro, e moitas delas contribúen a xerar ese característico olor a libro novo do que gozan moitas persoas cando abren as páxinas por primeira vez. E isto son as cousas que queren conseguir os editores, non? Si, eu vou facervos unha pregunta difícil de responder. Ao químico, Por que os libros de Manuel Rivas que arden mal? Si teñen todas esas características. Eu penso que é unha pregunta máis filosófica que científica, que probablemente poderían responder máis os filósofos que os científicos neste caso. Necesito con urgencia transfusión de efervescencia.
Manolo Bragado, tes aquí a túa doble condición de editor e presidente da Asociación Culturgal. A min gustoume moito no folleto que dades a toda a xente que ven a Culturgal e que dicía isto de entrar cun sonriso. Sí, nos pretendemos que Culturgal sexa unha expresión de orgullo e de entusiasmo colectivo, porque creo que temos razóns para facelo, é dicir, tanto pola diversidade de oferta do que aquí podemos atopar, como tamén pola diversidade dos públicos e, sobre todo, pola posibilidade que temos de compartilo, non? E iso, bueno, pois pasado xa unha década, creemos que é posible afirmalo, aínda que tamén somos conscientes de que temos moito que mellorar, temos públicos que integrar e temos novos temas que incorporar ao noso catálogo de actividades e de expositores. E ademais, aí tamén contabas unha cousa que a min sí me pasa, que dicir que hai xente que só vexo aquí. Hai xente que só atopo no Culturgal, que veño aquí e ao principio, os primeiros anos era casualidade, ahora xa non o é. Sí, porque é un punto de encontro, é unha cita no calendario. O próximo ano teremos Culturgal o domingo 2 de decembro, que así cae no 2018. Será aquí en Pontevedra e, bueno, pues ese feito de crear unha nova tradición pues permite esa continuidade nos encontros, nas apertas e nos agarimos que nos proporcionamos. Industrias culturais, e ademais nestes últimos anos vides incorporando, como non pode ser de outro xeito, tamén a ciencia. A ciencia tamén forma parte desta oferta, onde hubo Ciencia Feira, onde estuvo a xente de divulgación e tamén máis do CSIC, vanse ampliando públicos. E así destes públicos temos a Suso Mariño connosco, que nun anaco a xente que veña pode vir a túa presentación de terra. Sí, bueno, máis que unha presentación é unha especie de navegación así parcial polo libro, porque vou cambiando e vou contando cousas distintas. Bueno, eso bon. Entonces, que quen veu contar algo de terra pode vir aquí a de hoxe é distinta. E a de hoxe é distinta. Sí, porque hoxe vou incorporar... Depende da xeolocalización. Exactamente, vou aí modificando según as condicións climatolóxicas e xeolóxicas e xeográficas do sitio. Mira, unha cousa que o mellor podes ter común, mira, o logo do Culturgal que leva unha chapa a Manolo, claro, eu o ves, e son esas cousas que tanto vos prestan aos que facedes cousas así neurocientíficas de como percibe o cerebro, que podes ver unha cara ou podes ver o G, o A, o L, e o cerebro está saltando dun lado a outro. Sí, vemos a cara porque o sistema nervioso tende a Isto en bandexa para Xurso, queremos ver caras, eso chamase pareidolia, ¿no? Como ti ben sabes. Vemos caras nun enchufe ou vemos caras nunha casa con dúas ventás e unha porta, así, esa é unha cara pois ao mellor coa boca moi aberta. É unha tendencia que non podemos, da que non podemos escapar, non? Por eso fan o xogo co logo. Iso sabe Pepe Barro cando diseñou. Pois mira, son cousas nunha simple chapa de Culturgal que se poden aprezar. O Culturgal no que este ano está dedicado a Portugal. Sí, a verdade é que queremos que este convite institucional que por vez primeiro fixemos a Portugal sexa algo estable no futuro e queremos incorporar as industrias culturais portuguesas a que estean presentes no Culturgal futuro. O vindeiro ano haberá tamén outras sorpresas de carácter territorial, pero en este momento non... Quedan aí guardadas. Quedan aí guardadas e só aspiramos a que a presencia portuguesa recunque o vindeiro ano. Bueno, imos seguir avanzando, porque facíamos a promesa de que íamos sortear cousas. Imos facer un concursiño moi sinxelo, pros que estades aquí acompañándonos, porque temos, vedes aí o póster, un exemplar de Ceos Galegos, Dosi Veiga, moi boas. Hola, boa tarde. Dosi Veiga, entre outras cousas, dedícase, é o que fai a traducción ao galego do APOT, que é a fotografía astronómica da NASA, e que a temos en galego todos os días, grazas a Xosé Veiga, e destas tolemias que a veces dan, pois deuseche por editar un calendario para 2018 de Ceos Galegos, de coller astrofotógrafos galegos, fotografías de Ceos de aquí, e facer un calendario destes ben chulos para agasallar.
Sí, aí parafraseando a Xurxo Mariño, se non coñeces o ceo que tes encima das túas cabezas, non podes apreciar a beleza do ceo noutros mundos, noutras partes, non? Entón, queríamos amosar un pouco a beleza de diferentes aspectos que teñen o ceo en diferentes puntos de Galicia, en diferentes épocas do ano, en diferentes paisaxes terrestres contrastadas, con temáticas astronómicas, temáticas culturais. E ao final realmente vimos que se nos quedaba o nome de calendario se nos quedaba curto para o formato, non? De feito, algún libreiro, cando fixemos unha presentación, me dixo, mira, é que isto non é un calendario, isto é un libro de fotografía, este é un pequeno libro de astronomía, este é un efemérides astronómicas, isto, é que claro, chamarlle calendario, pois se queda como un pouco corto, non? Tedes un poquinho de todo, porque tedes a típica foto de ceo profundo, de esto de... Con telescopio. Pero logo tedes paisaxes chulas, e mira, ahora pasando con Xurxo Mariño, eu estou na foto que me parece máis chula, porque cando vin, a ver, ves unha foto que ves un faro, así medio verde, e dices, isto técnicamente non semella así moi atractivo, pero cando contaches ou les o que alucinas, que estamos en Os Camiños do Sol, de Diego López Calvín e Otto Roca. É unha foto que ten esas cousas que a veces dis a ciencia e a maxia parece que se une, non? A cámara fotográfica que se usou para esta fotografía foi unha lata de refrescos. Unha lata de refrescos con un pequeno buratiño, é dicir, como se facía a fotografía nos comenzos dos tempos, no século XIX, e dentro, se metía dentro dese bote de refresco un papel fotográfico. Unha cousa que había no século XX, que a xente que había cámara con carrete pasaba esas fotografías do negativo a un papel, non? Pois ben, este papel, esta cámara fotográfica, se amarra a un pau apuntando normalmente ao sur, de modo que vai registrando o paso do sol según avanzan os días, e ao final tes unha radiografía, un elemento, unha fotografía meteorolóxica, un registro de que días houbo sol, que días houbo nubes. Que hai un mundo en esa imaxe, por non chamarse fotografía, porque realmente hai un mundo de información didáctica e que aparte que é fermosamente plásticamente chula, non? Xurxo está facendo acenos de que sí. É un código barras, non? É un código de barras, precisamente. É todo eso, non? Temporal. Ten aparte máis cosas. O está tanto tempo é capaz de impresionar a paisaxe do fondo, neste caso o faro de Fisterra, que é unha paisaxe tamén estupenda e maravillosa, e aparte está feita por Diego López Calvín, que non sendo galego ve moito por este país, e que é o descubridor desta técnica hai 15, 20 anos, non? Del conta que el e un polaco e un checo nunha noite que andaban por aí descubriron un papel fotográfico agochado dun escritorio, entón empezaron a xogar con este tipo de técnicas. E aparte foi a foto máis difícil de conseguir, porque cando chegou xa estaba maquetado o calendario e eu forcei o diseñador gráfico nestas loitas que tens que ter editores, con diseñadores, con artistas para remover unha foto de sitio para poder me interesar, porque pareceme que era interesante e importante. Bueno, pois chega o momento de facer un agasallo dun destes calendarios a alguén do público. Collemos o noso micro, por favor, e vamos a facer un concursiño. Sintonía de concurso. Vale, pois é moi sincero. Imos a escoitar un son e me tedes que dicir o que. Lanzamos. Perfecto, bueno, poden ser varias cousas. Levantades a man e quen acerte, se só queda un, leva o calendario. Pode ser unha radio estropeada. Quen pensa que é unha radio estropeada? Un contador Geiger. Pode ser unha sección de partículas solares. Ou poden ser neuronas disparadas. Alguén pensa que son neuronas? Ti! Ponlle o micro. Esos son neuronas. Hola, boas. Boas, Xurxo Mariño, eso que son? Eu non sei cal é a resposta, porque ao comezo estaba pensando que era a detección da ecolocalización dun morcego, porque soa exactamente igual, depende tamén de que este a facer o morcego e da especie. E despois, cando empezaches a dicir todas esas opcións, poden ser neuronas tranquilamente, non poden non ser, é unha opción completamente válida. Pois esa opción, esa opción, que teño etiquetada. Bueno, pois acabas de gañar un calendario de ceos galegos. Moi ben, pois moitas gracias. Gracias a vos. De feito, xa o coñecía e xa o teño, pero este vou no agasallar. Entón, gracias a vos, quería vos dar as grazas porque grazas a vos podo agasallar a alguén co ceo ou co ceo nas todas as súas versións. Moitas grazas. Bueno, un aplauso.
Esto chámase público sesgado, pero bueno... non lo quitan das manos. Non lo quitan das mans. Para Nadal. Bueno, é un momento, claro, falar de publicacións, ciencia, aí vos en Xerais tedes ahora os básicos de ciencia. Sí, é unha nova colección que abrimos e que terá continuidade en 2018 con 3 novos proxectos e estamos moi interesados en que sexa o camiño da edición e da divulgación científica pois un dos nosos eixos de traballo. Porque ata agora o que vemos precisamente nese aspecto un aiba, non? Decir, de ter ciencia contada en galego, os dedos das mans abóndanos para as cousas que temos. E non só ciencia contada en galego, incluso hasta, non sei, traduccións de cousas que non hai incluso noutros idiomas. Que pasa aí? Ou que pasa aí? Hai que empezar a facer público? Hai que, bueno, abrir paso con esta colección de básicos de ciencia, a ver como va indo, porque o mellor o público non sei se responde ou non responde. Sí, bueno, as carencias, por exemplo, no ámbito da literatura infantil e juvenil, que é o xénero máis con maior catálogo en lingua galega, son enormes, no? neste ámbito, no? Eu creo que é algo que colectivamente o noso sector ten que ser capaz de reequilibrar, porque eu creo que demanda existe. De feito, nas bibliotecas escolares recibimos constantemente esas solicitudes. Eu creo que tamén estamos un momento de inflexión, da posibilidade de que se cambie a tendencia. Eu creo que é ilusionante. E probablemente no futuro tamén aparezan no ámbito infantil e juvenil ou novas propostas específicas deste carácter. Digamos que a mellor aí os profes están vendo que lle poden dar de ler aos seus alumnos literatura, ensayo científico adaptado ás diferentes edades. Isto sería un público moi importante, que é o público as novas xeracións. E que pasa co público adulto? Como vedes? Mira, Manuel, para min. Bueno, estás al lado do teu editor. Ti agora podes pelear. A verdade é que sí, que o éxito do libro de Xurxo Mariño pois convida a que sigamos ese camiño con máis intensidade. Eu pensando no público adulto, penso realmente en moitos ensaios que me gustaría ver traducidos ao galego. Ensaios tanto de actualidade como históricos, non? Así, históricos, eu que sei, a partir do século XIX. Sería realmente algo maravilloso poder ter en galego, por non sei, algún libro de Thomas Henry Huxley ou coñecido como Bulldog de Darwin, ou O reloxeiro cego, que eu saiba non está traducido ao galego, de Richard Dawkins, ou moitísimos outros, claro, son así dous que me aparecen así agora. O sea, que aí hai moito campo de xogo. Xurxo, con que andas agora? Porque coller a Xurxo Mariño sempre é complicado, falamos de moitas cousas. Bueno, estás aí cunha cámara nas mans, a cámara xa non sai das tuas mans. Sí, agora mesmo estou facendo, aparte de moitas outras actividades que sempre revolotean por aí en paralelo, pois dous proxectos fotográficos e un libro. Preparando un libro sobre algo que me fascina, que é o gran problema que existe en ciencia sobre a evolución da linguaxe. Cando pensamos nos grandes problemas que existe agora mesmo a nivel científico global, hai como dous campos, non? Un é a cosmoloxía, non sabemos, hai un gran misterio na cosmoloxía, que pasa máis antes do Big Bang, por exemplo. Que pasa coa consciencia, como é posible que o sistema nervioso cree a mente consciente? Pero hai outro gran problema dentro da evolución dos seres humanos modernos, que é a linguaxe. Isto que estamos a facer agora é algo que aínda non ten explicación científica. Non sabemos como é que somos a única especie que é capaz de facer unha transmisión do pensamento a distancia tan eficaz a través deste medio tan extraordinario como é a linguaxe. A telepatía existe, é isto. Exactamente. Non é preciso darlle voltas á cabeza e inventarse mamarrachadas ou babecadas como a telepatía cando temos isto, non? Eu agora mesmo estou facendo un implante mental. Todos os que me estades a escoitar, estades escoitando esa secuencia gramaticalmente ordenada de palabras que están fluindo pola miña mente, que en principio é algo íntimo, meu, personal, pero todos estades escoitando eso. Entón, estou preparando un libro sobre eso.
E fotografía tamén, esa faceta fotográfica. Por que esas fotos chulas da viaxe, onde están? De momento están nun arquivo. De momento están nun arquivo esperando a que teña tempo para poder ser editadas, pero hai moito material e parte de ese material o amosarei hoxe ás 15:45 cando falemos aquí do libro no Culturgal. Isto é radio, o tempo voa. Bailamos un doutoramento, coñecemos a nenos que acabaron na Royal Society, a que cheiran os libros, os ceos galegos, un pouquiño de as cousas que están atrás do Culturgal. Tivemos a Manuel Vergado. Isto, fixémolo grazas á intervención de moita xente, os nosos técnicos, a xente que nos axudou a acoller os nosos convidados, este espazo foro, a acollida do Culturgal. E, non temos outra cousa que despedirmonos ata a semana que ven, ás 3 da tarde, na Radio Galega, ou tamén podedes escoitarnos nos podcast. Moitas grazas, ata a semana que ven. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega.